O mal tempo afecta aos traballadores do mar que non poden sair a faenar, máis en consecuencia, vense afectados os postos das prazas de abastos que non teñen mercacía que poñer á venta. Os postos das prazas de abastos véronse claramente perxudicados durante este mes de febreiro polo mal tempo que afectou as capturas de peixe. Moi pouquiñas capturas, moito mal tempo e os barcos con vento e tal non salen ao mar. Peixe de aquí vamos pouco. Moi mal tempo, claro, moi pouquiño peixe, o pouco que hai, pois un pouco caro demais. Isto provocou que hoxe xoves fose o primeiro día da semana que puideron abrir. Non sei hoxe o primeiro día que abrimos en toda a semana. Mas non solamente esta semana tiveron que pechar, senón que polo xeral foi un mes malo no que deixaron de traballar ata 8 días. Abrimos bastantes días, pero tamén é verdad que pechamos como uns 8 ou así, no que vai de mes, pechamos 8 días, sí, que é unha barbaridade, a ver, porque nós non solemos pechar nunca, pero este mes, sí, este mes, o mes pasado, tamén tuvemos varios días cerrados. E aínda que hoxe abriron, Silvia asegura que non foi unha venda demasiado boa e espera que mañá xa se retome un bo ritmo. Foi unha venda un pouco triste, porque, bueno, a xente xa sabe que con mal tempo que nos que generalmente non solemos traballar. Entón, pois, piñeron clientes, pero, bueno, non espero, eu espero ter máis público mañá e o sábado. Eso é o que esperamos. Os prezos polo momento seguen algo caros polas baixas capturas, aínda que a praceira asegura que os prezos nas prazas varían moito e que onde non chegan os cartos agora é nos supermercados. O chopo hasta a semana pasada estuvo 8 euros, oxe, por exemplo, temos a 9, que o collemos un pouquinho máis caro. As fanecas están entre un 7 e 9 euros. Onte, por exemplo, en Ribeira xa foron a eses precios nas lonjas, xa foi a ese precio na lonja. A ver, hai días, a lonja é como a plaza, hai días que compras máis arreglado e días que compras máis caro. O problema que hai é que non hai cartos que chexen, pero nin a nós, nin a ninguén, sabes? O problema non é a plaza de abastos, o problema é o supermercado, sabes? O ir a facer a compra ao super, aí é onde a xente ten unha sangría. Aquí é como todo, hai días que encontras o chopo a 10 euros, outros días a 7, días que os rapantes van a 12, outros días a 8, sabes? A plaza hai que vir todos os días, porque os precios móvense todos os días.